Que tal, saúdos, benvidos a unha segunda entrevista cos candidatos á presidencia da Xunta de Galicia nestas eleccións autonómicas. Hoxe temos con nos a Ana Pontón, candidata do Bloque Nacionalista Galego. Que tal, benvida, Ana? Pois encantada de poder estar aquí. Que hai en xogo nestas eleccións en Galicia? Pois eu diría que os galegos e as galegas nos xogamos decidir entre dous modelos, non? Hai un modelo que é o do Partido Popular e da sumisión a Madrid e o modelo que representa o BNG, que é pois, ter un goberno ao servizo dos intereses dos galegos e das galegas e que se sexa capaz, ademais, de poñer en pé o país detrás de, despois desta crise que estamos vivindo polo COVID, pero unha crise que xa podíamos sentir que estaba antes, non? E temos que reflexionar sobre cales son os retos que temos como país e nos nese sentido entendemos que Galiza ten que cambiar cara a un modelo que estea basado pois, nunha economía verde, en apostar realmente pola ciencia, pola innovación, en acabar co abandono do medio rural, que ademais nunha provincia como Ourense é un tema central para poder enfrentar o grave problema de despoboamento que se está vivindo e onde ademais temos que blindar os servizos públicos, sanidade, educación, atención ás persoas maiores, porque tamén vimos nesta crise da COVID-19 que privatizar a sanidade e recortala pois nos fai moito máis vulnerables, que necesitamos reformular ese sistema de residencias privatizado e que temos que facer pois, da defensa do público un elemento fundamental. As enquisas teñen unha parte positiva para o BNG e unha parte negativa. A parte negativa é que a maioría dan unha nova maioría absoluta a Feijó. A parte positiva para o BNG é que lle dan unha forte subida, incluso algunha fala de sorpaso por encima do PSOE. Que lle din? Eu o que digo é que non nos fiemos das enquisas, que as enquisas, pois, como moito, son un retrato de tendencias que se dan na sociedade, e eu o que estou convencida é que hai partido, e que este 12 de xullo a clave é que haxa unha gran movilización en torno á candidatura do BNG, porque se concentramos todo ese voto que quere cambio, todo ese voto inconformista, todo ese voto que pensa que Galiza non pode ser un país que avance, que progrese, que ten confianza en Galiza, se concentramos todo ese voto no BNG, eu creo que 12 de xullo imos dar a sorpresa e vamos a abrir un tempo novo deixando atrás non estos anos de políticas grises que fixeron que Galiza fora menos e que nos permite enfrontar con esperanza o futuro, porque a min doeme ver cando a xente nova deste país pues, ten que emigrar porque faltan oportunidades ou como estamos abandonando o noso medio rural, deixando desprotexido o noso patrimonio ou permitindo que a riqueza que temos no país, pues, no fondo se xa víctima dun espolio, porque eu cando vexo que pasa coa electricidade o que sinto é que nos están estafando a todos os galegos e as galegas e nos temos que construir unha alternativa de futuro e esa alternativa é posible. É certo tamén que hai un dato que penso que desbarata calquer previsión que podan facer as enquisas e é que 3 de cada 10 galegos e galegas non ten decidido o seu voto. Porque que un 30% que ten decidido ir votar aínda non sepa en que opción vai depositar a súa confianza, o que nos di é que todo está aberto, que hai partido e que o importante é que haxa esa gran movilización a favor do cambio galego que representamos no BNG. Vendo os datos sanitarios que presenta Galicia nestes momentos, segue pensando que non era a data ideal o 12 de xullo para convocar a sanitarios? Eu penso que ese ahora mismo é un debate que xa está superado. O día 12 de xullo temos unhas eleccións, nos estamos traballando para que haxa unha gran movilización ese día 12 de xullo, porque ademais eu creo que os cidadáns teñen que ser conscientes de que a decisión de como vai ser o futuro non nos la dá ninguna enquisa ni ninguna previsión, sino que van construir ese futuro co seu voto. E eu animo a que este 12 de xullo podamos facer historia, e faremos historia se Galiza ten por primeira vez a unha muller na presidencia e ademais unha presidencia do BNG que nos garantiza mans libres para defender este país. Nos este ano, a inicios de ano, vimos como un só deputado do BNG en Madrid conseguía poñer Galiza no mapa, conseguía que houbera avances para o noso país. Desde logo conseguimos con un deputado do BNG en Madrid nun mes máis que Feijó en 11 anos. E o que digo é que canto seríamos capaces de facer e de construir se realmente tiveramos un goberno liderado polo BNG. Fai uns días houve eleccións municipais en Francia, un 40% de participación, máis ou menos.
preocupa unha alta abstención nestas eleccións? Pois ten que preocuparnos a todos e a todas, porque canto máis persoas participen no futuro, na definición do futuro de Galiza, máis legitimidade vai ter o goberno. Creo que unha baixa participación pois sería un mal comenzo para enfrentar unha situación como a que temos por diante. Cal é a valoración que fai da xestión da Xunta de Galicia durante a crise sanitaria? Pois é o que creo que non houbo xestión. O que tivemos foi un goberno galego escondido detrás do mando único, escondendo as súas responsabilidades e, ademais, con un candidato do Partido Popular que aproveitou a pandemia para utilizar os medios públicos para facer unha campaña encuberta. E a min isto, desde un punto de vista ético, pareceme gravísimo, pero, sobre todo, pareceme gravísimo que non asumir as súas responsabilidades. Hoxe mesmo tiven a ocasión de estar reunida con familiares de persoas que tiñan aos seus seres queridos nunha residencia precisamente aquí en Ourense e é descorazonador e desgarrador algunhas das experiencias que contan. Eu penso que cando vemos como casi a metade dos falecementos pola COVID se produciron nas residencias de maiores, hai que preguntarse que fallou. E está claro que fallaron os protocolos, que fallou que non houve anticipación e que fallou que non se protexeu ben as nosas persoas maiores. E eu digo isto non para sacar réditos electorais nin políticos, sino porque me parece que, como seguimos nunha pandemia e como sabemos que ese é un punto débil, recoñecer os erros é a única maneira de evitar que se volvan repetir no futuro. E hoxe, desde logo, hai moita xente preocupada porque en Galiza saímos do estado de alarma, pero non temos un plan de rebrotes, un plan e un protocolo para que se vai facer en caso de rebrotes. De feito, estábamos vendo estes días na Mariña como se producían rebrotes e o goberno da Xunta non ten un protocolo. O único que fai é recomendacións. Hai uns días tamén víamos como o sistema educativo ten que empezar o curso sin que a Xunta de Galiza teña tomado decisións importantes, nin a nivel de protocolos, nin a nivel de como debe de ser o inicio de curso. O que non é de recibo é que o goberno do PP diga que o inicio de curso ten que ser igual que se non houbera unha pandemia. Habrá que reducir profesorado, habrá que ter protocolos claros, habrá que ter material para proteger o alumnado e o profesorado e non residenciar eso nas familias ou nos propios centros. Desde logo, eu creo que vimos a un goberno que intentou eludir as súas responsabilidades e que o sigue facendo a día de hoxe. E Galiza non necesita un goberno escapista, necesita un goberno que realmente vaya a poñerse ao frente do país nun momento no que se necesita que as institucións estén do lado da xente e, sobre todo, ter visión de futuro. Porque o que non podemos é caer no de sempre, no inmobilismo. Necesítase un novo impulso na Xunta de Galiza. Que diferencia o BNG de Galicia en Común ou mesmo da Marea Galeguista? Bueno, non somos un proxecto nacionalista, é dicir, temos a nosa causa de ser en Galiza, temos as máis libres para defender os nosos intereses e penso que ao longo destes tempos se viu que o bloque é a alternativa para todas as persoas que queren un proxecto pensado desde o país e que, ademais, mire polos intereses das maiorías sociais. Que outras forzas políticas asocien o BNG co independentismo falles dano? Que diferencia o nacionalismo do independentismo? Ben, eu creo que todos os galegos e galegas nos coñecen, non? Máis ben, o que me dá a sensación de que, como non teñen nada que criticarnos, intentan coller ese tipo de argumentos a ver se enganan os galegos e as galegas. Eu estou moi tranquila cando recibo ese tipo de ataques, porque a xente deste país coñécenos, levamos moito tempo aquí. O BNG é unha forza que ten a súa razón de ser en Galiza, na defensa dos nosos sectores productivos, na defensa dun futuro mellor para este país. Sempre digo que o nacionalismo é o inconformismo de ver como unha terra rica como a que temos en Galiza e con enormes potencialidades está indo cara atrás. O balanzo destes 11 anos de Feijóo é demoledor. Pensa que os grandes retos que temos como país, a crise demográfica, cada vez vai a máis. A crise industrial xa existía antes da COVID e cada vez se agudiza máis. A crise dos servizos públicos, o que nos ofrece o PP son seguir desmantelando a sanidade, porque é curioso, ainda mo decía estes días unha persoa coa que me encontrei pola rúa, que estaba escandalizada de como tiña que ir a unha cita para ver un problema de alerxias e o que lle estaban ofrecendo era unha cita telefónica. E este é o modelo que está intentando implantar o Partido
Partido Popular e o candidato do PP que xa nos dixo no medio desta pandemia que o futuro era a telemedicina. E eu pregúntome como é ese modelo. Que cando unha persoa, cando está enferma, en vez de que atenda o seu médico de cabeceira, ten que chamar por teléfono. Eu, desde logo, non quero esa sanidade. Eu quero defender unha sanidade presencial onde acabemos coa precariedade destos anos e poñamos un reforzo ao personal, porque, ademais, creo que se algo nos demostrou a crise do COVID é que temos que fortalecer a sanidade pública e, desde logo, acabar con esa precariedade que está facendo que se deteriore cada vez máis. En eses problemas que detecta, que solucións propón o BNG? Pois mira, nos temos, por exemplo, no ámbito sanitario o compromiso de que é necesario recuperar a dignidade dos traballadores e traballadoras da sanidade. Nos tivemos, e a mesa aquí en Verín, un exemplo de como se defende unha sanidade pública e como se defende a dignidade da xente, que foi todo o movimento de Verín non se pecha. Desde logo, se co espírito de Verín vamos a votar o día 12 de xullo, haberá un cambio galego liderado polo BNG, porque o que nos estaba dicindo toda esa cidadanía indignada nas rúas é que non vai permitir que se sigan recortando dereitos das mulleres, que se sigan recortando dereitos dos nenos e das nenas, e que non se vai permitir que se sigan recortando dereitos no medio rural, e saíron a defender a sanidade pública. Por iso nos decimos, hai que devolverlle a sanidade pública a dignidade, e hai que devolverlle a sanidade pública a cercanía. E para iso que propoñemos? Pois propoñemos, por exemplo, que nos ten primeiros días poñamos en marcha un plan de reforzo de atención primaria, porque é necesario poñer máis medios e máis recursos. A máis, agora sabemos que a atención primaria é a punta de lanza na loita contra o COVID, que para acabar coa precariedade no Serga sigue habendo 6.000 prazas vacantes e temos que traballar para eliminar esas taxas de reposición que impiden que se poda estabilizar a todo ese personal e, sobre todo, temos que traballar para que a atención a sanidade pública se libere de recortes e de privatizacións. E aquí, por exemplo, estamos en Ourense, pois temos un hospital que necesita máis medios. É increíble que, ademais, nunha parte do país que ten un nivel de envellecemento tan grande, non haxa especialidades como xerontoloxía ou tratamentos de ictus. Temos que reforzar os servizos e temos que devolverlle aos hospitais comarcais a súa autonomía, a súa capacidade para non ser unha sucursal, nin convertirse nun ambulatorio grande, sino seguir funcionando como hospitais. Falaba antes de outro dos problemas que temos en Galicia que é endémico, que é a despoboación e tamén o desenrolo do rural. Que propongo BNG neses aspectos? Se me permites, diría que a crise demográfica e o despoboamento, eu creo que é o mellor exemplo do fracaso das políticas e do modelo do Partido Popular, porque aquí en Ourense leva a Deputación 40 anos en mando PP, o goberno galego tamén nesta etapa democrática gobernou a dereita casi sempre, e o resultado é demoledor. E ademais demoledor porque Ourense ten un enorme potencial. Temos capacidade no sector vitivinícola, temos capacidade no sector agrario, ten ademais un patrimonio cultural inmenso e ten xente traballadora. Que lle falta? Que haxa confianza no país, que se vexa que é necesario desenvolver unha estrutura industrial en torno á producción agraria e potenciar a producción local de alimentos, que se poña en valor ese inmenso patrimonio cultural e que se faga deso tamén un elemento de desenvolvemento local, ou que se siga apostando porque toda esa capacidade de innovación que tivo o sector vitivinícola a dimensionemos e apoyemos, porque está claro que se pode ter ainda moita máis capacidade para avanzar nese ámbito. Sería, sinxelo, un entendemento con outras forzas de esquerdas? Penso que a día de hoxe ningún galego ou ninguna galega dúbida que se o próximo 12 de xullo o Partido Popular non ten maioría absoluta, o día 13 nos sentaremos para traballar e conformar un goberno que poña fin a esta década de decadencia a que nos está conducindo o Partido Popular. Eu, desde logo, aspiro a liderar ese goberno porque creo que o cambio que necesita Galiza é un cambio no que poñamos no centro os intereses do noso país
e que haxa un goberno que confíe no enorme potencial que temos no país e, desde logo, se o día 13 pues, teño a posibilidade de liderar ese goberno, o primeiro que farei será chamar as outras forzas políticas para que canto antes nos poñamos mans a obra a traballar. A crisis económica ainda non chegou con toda a forza a Galicia. Coñecíamos hoxe os datos do paro, non son malos para o que se esperaba, pero si vai chegar con forza no outono ou se espera que chegue con forza. Que medidas temos que tomar para un pouco paliar eso que nos espera, o que lle espera aos cidadáns? Bueno, o primeiro que creo que os datos... Claro, uno pode decir que como a previsión era peor, non son malos. Penso que temos unha situación que é preocupante, sobre todo porque, ademais, Galiza non saíra da anterior crise. É alarmante como, despois de 11 anos de goberno do PP, tiñamos menos emprego que no ano 2009. Como se destruiu tecido industrial, como se perdeu a galeguidade de moitas empresas importantes do noso país, ou como se destruiu elementos que son claves na reactivación económica, por exemplo, as caixas, non? Que agora, ademais, vemos que o empresario que Feijolle regalou as caixas está sableando a comisións absolutamente abusivas a moita xente e nos, desde logo, traballaremos para que esas comisións se devolvan. Que temos que facer? Temos que erguer o país, e para erguer o país creo que ninguén sobra. Por iso, unha das primeiras medidas que tomarei se o próximo 13 de xullo son a presidenta dos galegos e das galegas será convocar o conxunto das forzas políticas dos sectores económicos e sociais para traballar nun gran acordo pola reactivación económica e social, sabendo que temos que situarnos noutros parámetros. Galiza ten todo para ser a envexa de Europa, porque somos un país con moitísimos recursos, pero temos que poñer o país a producir e temos que reorientar a economía cara a unha economía verde circular, onde aproveitemos as enerxías renovables para xerar desenvolvemento local, onde apostemos por dimensionar o noso sector agrario e por recuperar terras productivas, onde cambiemos un modelo forestal que está apostando por especies de moi baixa calidade e temos que apostar por un monte vivo multifuncional, ou onde poñamos en marcha un país que teña maior capacidade de decisión. Eu, desde logo, creo que Galiza necesita un concerto económico para que a chave dos nosos cartos non estea en Madrid, sino que a teñamos aquí. E se chega un goberno, cal sería a súa folla de ruta nas cuestións identitarias? Cales son as pretensións do BNG nese aspecto? Bueno, pois eu, como calquer galega, o que creo é que é importante que defendamos o noso con orgullo. Defender a terra, defender o país e tamén defender que temos unha lingua e unha cultura que temos a obriga, eu creo que ética e moral, de facer que avance e non que retroceda como nestos anos. Eu asómbrome, pois, cando vexo e dame unha inmensa mágoa, non ver como moitos pais e moitas nais que queren que os seus fillos e fillas pois se desenvolvan con normalidade en galego, ven a frustración de que entran na escola e enseguida se desgaleguiza e se perde o idioma. O sea, non podemos seguir traballando nese ámbito. E despois temos que aproveitar que o galego é unha ventá de oportunidades. Ábrenos as portas a unha comunidade lingüística de máis de 250.000 persoas no mundo a través da lusofonía, e non só nos abre as portas lingüísticas, ábrenos un gran mercado económico que debería de ser aproveitado polo noso país para dimensionar e traballar na internacionalización das nosas empresas. Eu, desde logo, traballarei para fomentar a euroregión Galiza con norte de Portugal. Creo que é unha gran oportunidade para Ourense e temos que liderar ese proceso e para que abramos as portas a todo ese mercado que representa o ámbito da lusofonía, desde o orgullo de ser galegos e galegas. Chama a atención algo do debate do outro día. Falouse moi pouco de Europa. É que se falou moi pouco nese debate, porque era... Penso que ten un papel fundamental, non sei se coincide comigo. Sí, eu, primeiro, aproveitando que falas de debates, o que diría é que o que deixou en evidencia ese debate é que, como mínimo, necesitábamos un debate a doble volta. Eu aproveito tamén para retar a Feijóo a que deixe de fuxir dos debates. Eu entendo que non está feito a debater, que está máis cómodos nos seus monólogos na TVG, pero é que os debates non son un dereito dos candidatos e das candidatas. Os debates son os dereitos dos cidadáns. Eu, desde logo, se pon día e hora, estarei en calquer debate, en calquer formato, porque creo que é un dereito dos cidadáns. E, en respecto de Europa, pois nos, ademais, agora mesmo temos unha cuestión que vai ser clave no futuro.
vanse a repartir 160.000 millóns de euros de Europa. Temos que saber cales son as condicións dese rescate, porque o que non se pode permitir é que esta crise a volvan pagar os de sempre, e temos que traballar para que ese non sexa o modelo que se poña en marcha, e, por lo tanto, defender que ese rescate non pode significar máis recortes sociais, pero tamén temos que demandar que Galiza necesita un trato xusto nesos recursos e que queremos administrar esos cartos que van vir para poder poñer en marcha o cambio de modelo productivo do que estamos falando, ¿no? Nosos estamos, pues, por exemplo, vendo que gran problema sería para unha zona como Ourense que se recorten máis as axudas da PAC ou que a PAC siga primando un modelo que non ten nada que ver con o noso país. Temos que aproveitar esos recursos para desenvolver un modelo que nos permita ter oportunidades no país. Parece que Ourense vai ser clave no resultado destas... Pues estou convencida de que unha parte do cambio se decide en Ourense. E si ese espírito que vimos de Verín non se pecha se traslada ás urnas o próximo 12 de xullo, haberá un cambio galego e faremos historia poñendo por primeira vez a unha muller ao frente do país. Por que sectores ten que apostar ou apostaría o BNG no caso de Ourense? Pois temos que apostar polo comercio, aquí hai unha capacidade moi importante, ¿no?, nese ámbito. Nos entendemos que o modelo das grandes superficies comerciais é un modelo fallido, o que temos é que promocionar o pequeno e mediano comercio local. Nese sentido, pues, unha das medidas que poñeremos en marcha será non permitir que se instalen máis grandes superficies comerciais e aprobar e apostar polo comercio local. En Ourense, pues, temos, eu creo que, moita potencialidade no sector termal, que é o eterno debate que non acaba, non, de dárselle forza, e nos, desde logo, faríamos unha aposta estratégica nese ámbito, e tamén temos un sector textil que ten a súa relevancia e que temos que intentar levantar e que non siga sendo un sector que vaya menos. Queda o viño tamén, non? Sí, bueno, non falei del, porque como xa falei antes, non quería repetir exactamente os mesmos temas. É evidente que aquí temos, bueno, pues, dúas denominacións de orixe que son das máis importantes que temos no país. Que o sector do viño, creo que é un exemplo da capacidade que temos de innovar e de tirar para adiante no país. E eles demostraron, porque isto fixo o propio sector, non? Especializouse, foi capaz de renovarse e foi capaz de posicionar os seus viños a nivel internacional. E aí hai un potencial ainda moi grande por desenvolver, e nos, desde logo, faríamos deso tamén un elemento de dinamización. Pero creo que temos que producir máis alimentos, porque a crise do COVID-19 tamén nos deixou en evidencia a importancia de ter un sector primario forte, e temos que aproveitar, pues, para que, por exemplo, sectores como a pataca da Limia, ¿no?, pues, que teñan un desenvolvemento onde non só producimos, temos que producir pataca, temos que producir transformación que xenere valor engadido, de aí a importancia de apostar pola innovación e de aproveitar as sinerxias que podemos ter coa universidade a hora de potenciar e diversificar esos sectores nos que temos unha enorme capacidade, pero durante todo este tempo o que viviron foron o abandono dun goberno que non confía no país e que non ten ningún proxecto, ¿no? Aquí o que nos vendeu o Partido Popular é fume, ¿no? Eu lembro cando o PP vendía a fábrica, unha fábrica, ¿no?, que se iba a instalar aquí de coches eléctricos. Seguimos agardando por ela. E o que non pode ser é que a gran aposta do Partido Popular polo desenvolvemento de Ourense sexa un aquapark, que está ben que haxa un aquapark, pero ese non é un modelo que poda desenvolver un país. Desde logo, necesitamos unha Xunta de Galiza que teña compromiso con Ourense, e ese é o compromiso que temos desde o BNG. Decíame antes de comenzar a entrevista que teña moi boas sensacións no que está vivindo de campaña. Sí, ¿no? Está sendo moi emocionante, porque eu ademais pensaba que esta iba a ser unha campaña donde a participación nos actos iba a ser moi difícil, non? Porque sabemos, bueno, pues que temos que ter moita precaución e temos que manter as distancias físicas. Nos, desde logo, estamos facendo unha campaña moi segura, non? E con todas as medidas de precaución, extremándoas ao máximo en todos os actos que facemos. E eu que me sinto é desbordada da ilusión que estamos xerando ao noso redor, e vexo moitísimas persoas que nos están dicindo que van ir votar cunha inmensa ilusión o próximo 12 de xullo polo BNG. E iso ten un efecto multiplicador, e eu creo que vamos a ter a ocasión, se seguimos alimentando, non, toda esa esperanza e toda esa ilusión, se concentramos o voto do cambio no BNG, eu creo que o 12 de xullo imos amargarle a noite ao Partido Popular, e o máis importante, imos facer historia,
facendo que por primeira vez Galiza teña o seu frente a unha muller e ademais coas mans libres para defender os intereses deste país, porque temos que facernos valer. Pois igual que o resto de candidatos, ten un minuto para pedirlle o outro galegos. Ben, pois eu diría que este 12 de xullo temos a oportunidade de facer algo importante. Acabamos de vivir unha situación inédita que nos demostra que temos que escoitar mellor o noso planeta, que temos que camiñar cara un cambio de modelo onde apostemos pois, por unha economía verde, pola ciencia e innovación, onde recuperemos o noso sector agrario e cuidemos o noso medio ambiente e onde traballemos para ter uns servizos públicos de calidade. Eu estou convencida de que Galiza ten todo para ser a envexa de Europa nesta nova era, pero que o que necesitamos é ter confianza en nos mesmos, confianza en nos mesmas. Este 12 de xullo podemos confiar no país, podemos abrir un tempo novo e xuntos e xuntas facer historia, conseguindo que por primeira vez Galiza teña a unha muller na presidenta e unha presidenta coas mans libres para defender os intereses de Galiza. Se o facemos, recuperaremos a esperanza e gañaremos o futuro. Pois Ana Pontón, moitísimas gracias por compartir estes minutos con nos aquí en Televiño. Pois un placer poder estar aquí. Moitísimas grazas a todas as persoas que estiveron seguindo esta entrevista. Animo a que os cidadáns estén o 12 de xullo nas urnas. Moitas gracias a vostedes por seguirnos neste espacio. Saudos.